Bon Jovi, to Elton John, Dire Straits, David Bowie. Madre mía, recorda toda a adolescência que era increíble. Cando pensamos na música das nosas vidas, a maioría viaxamos ata a adolescencia ou a primeira mocidade, e o curioso é que lembramos con todo detalle letras e melodías das cancións que escoitábamos daquela. Un estudo acaba de concluir que as lembrazas musicais máis profundas se forman na adolescencia, Nuria. Sí, e máis concretamente aos 17 anos, que é un momento da vida en que o cerebro é máis sensible ás emocións, en que forxamos a nosa identidade e tamén os vínculos sociais máis fortes. É por iso que, segundo este estudo, lembramos con máis forza a música que escoitábamos nesa etapa. O estudo revela, ademais, que hai diferenzas entre homes e mulleres. As mulleres lembran máis as cancións relacionadas coa emoción e eles, os homes, as que teñen que ver co grupo social. As melodías que marcaron a nosa adolescencia están gravadas a ferro na nosa memoria, sobre todo as que escoitábamos entre os 12 e os 25 anos. Porque, bueno, a música ten a capacidade de activar a parte emocional, autobiográfica, tamén o sentido individual de identidade e do placer. Non hai recordos máis nítidos que os que evoca unha canción que escoitábamos cando éramos novos. Cuando me pongo a escuchar las rancheras, me dan recuerdos de mis abuelos. María Dolores Pradera, cousa rara, verdad? Pois na xuventud gustoume desde un principio, hai veces que si volvo a escoitar unha música, unha canción dela, pois evócame esa xuventud que tuve. Dire Straits, David Bowie. Madre mía, recorda toda a adolescência que era increíble. E malia que pasaron décadas, eses recordos son imborrables. O que sentes, o que pensas é como non son quen de saberme cousas agora ou de aprenderme onde vai meu fillo cada día, me costa aprender a axenda do neno e resulta que aínda o chip ese non se borrou. Nesas cancións están as claves do que imos ser no futuro. De aí parte todo o que vai vir despois na sociedade a moitos niveis. De como a música marca a biografía emocional das persoas dá boa conta un estudo científico realizado nunha universidade finesa coa que colabora activamente un equipo de investigadores galegos que son pioneiros en España en formación de terapia musical científica aplicada.